Chamo-me Laura e o animal que vou presentar son as estelas de mar. As estelas de mar pertencen ao grupo dos equinodermos. Son equinodermos porque teñen o corpo cuberto por púas ou espiñas, como nesta fotografía. As características físicas delas son que teñen un corpo pequeno e un esqueleto externo, e hai máis de 6.000 especies. Elas arrástranse lentamente grazas a un sistema de pequenos apéndices rematados en ventosa que usan moito. Alimentación e reproducción. A alimentación é porque se alimentanse de moluscos, como por exemplo o mesilón. A reproducción é asexual. Asexual significa que cando unha estela lle pasa algo a algunha parte do seu corpo, por unha pedra ou por ben un depredador, o pé volvese a regenerar. As estelas de mar viven no fondo do mar, cerca da costa, e algunhas tamén viven nas orillas arrastradas polas olas. As estelas de mar, en relación a